que tal, como están? Benvidos. Hoxe día de festa pro deporte santiagués. Antes de adentrarnos nesa fazaña conseguida onte polo Obradoiro, felicitar o Santiago Futsal, que gañaba a El Pozo no Multiusos de Sar tamén no seu primeiro partido de playoff polo título. Felicitar tamén o Compostela, que acadou a terceira praza na terceira división. Felicitar, como non, o Obradoiro, que se meteu nese playoff polo título neses 8 mellores da Liga Andesa. Onte o Multiusos de Sar foi unha auténtica festa. Como foi o partido contra o Bilbao é o de menos, o que importaba era gañar e que perdera o Unicaja fronte ao Barcelona. Así foi, así que os de Moncho Fernández xa están metidos nese playoff. Imos ver as mellores imaxes desa celebración de onte. Pois aí quedan eses mellores momentos, unha vez rematado o partido, coñecido o resultado tamén entre o Barcelona e o Unicaja, desatouse a festa, os xogadores cantando miudiño coa afección, e a afección cantando tamén pois ese típico sí, nos vamos a Madrid, porque xa saben que o rival neste playoff é o Real Madrid. Imos falar cos nosos tertulianos de hoxe, que estiveron ali ao pé do cañón onte. Acompáñanos hoxe como a primeira vez Iria Mariño, da Peña Braiados. Iria, benvida, que tal? Temos tamén a Michel Tato, que xa é un fichaxe habitual que teño aquí sempre á miña esquerda. Michel, benvido, da Peña Zona Norte. Boa, Silvia. E tamén temos a Marcos Castiñeiras, da Peña Olsar, que tamén xa veu unhas cantas veces. Marcos, benvido. Benvido, hola. E imos comezar porque me contedes un pouco como estades hoxe o día de resaca. Non sei que podemos dicir, que estivemos ali, como decían as camisetas, non? Sí, ainda na nube, non? Parece como que ainda non nos creemos realmente que vamos a Madrid. Unha festa. Como decía Moncho, de festa, festón, festón. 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 Festón, festón. Festón durante o partido, festón ao final do partido, da mellor forma. Eu penso que se quixéramos que fora así, último partido de Liga, últimos segundos, saber como estaba Barcelona, saber como estábamos nós, acabar xusto o partido e estalarse. Eso foi... Bueno, que penso que co tempo darémonos conta realmente do que se viviu en Sar. Porque... Sí, a día de hoxe ainda non estamos asimilando moi ben o que fixemos, non? Sí. Vendo a tempada pasada como foi de faltar 2 xornadas, estar aí, ca soga ao cuello, e como celebramos a permanencia. Este ano nin celebramos permanencia e nada, celebramos entrar no playoff, sí. que histórico pa o baloncesto galego polo feito de que é a primeira vez que se consigue porcentaxe positivo ao final de tempada, xa que o récord tiña o Arferrol en 17-17, e o Coren me parece que se clasificou po playoff con 16-18, con bagaje negativo, e nós con bagaje positivo, que iso é todo un hito para o baloncesto galego. Ti xa vas máis alá, ti vas a rebuscar na historia total. Sí, foi unha información que me deu outro día un periodista, e, bueno, vou sacala porque é historia, o que se fixo esta tempada no Obradoiro. E Iria, non sei se viras un pouco afónica, porque se viro que celebraches. Xa pido disculpas anticipadamente por esta afonía, pero celebrámoslo ben, porque, home, o evento e a situación merecía a pena. Pero, bueno, eu son das que dixen xa antes de empezar este partido que a palabra orgullo era que ia estar presente nas nosas bocas durante o partido, o pospartido, e cando analizáramos en perspectiva o que conseguimos e o que estamos facendo. Porque este ano foi increíble, eu creo que este grupo humano é baloncestísticamente falando, é insuperable, porque nos últimos anos non vimos unha cousa igual, e temos que estar super orgullosos dos nosos, e agora
A por todas. A desfrutar, Home. que é o que queda, non? Xa falaba Marcos antes de un pouco de como se viviu ese partido onte, porque como xogaran xa era o de menos, de feito xa pasamos un pouco ata do partido, que queríamos era o resultado e o resultado de Barcelona. Sí. Como estivestes nas bancadas, nos vosos sitios, pendentes de Barcelona, pendentes do que pasaba en todas as esquinas do pabillón de Sar? Si, nos estábamos eso, os da casa co WhatsApp, nos dende SAR mirando a ver como vai, iban cantando segundos e resultados, ainda non creíamos que estuvera ao final, e ademais que todos tiñamos a mosca detrás da orella despois do partido que quedáramos fora da Copa, decir como vai salir o Barcelona ou como vai salir o Unicaja. E ata o final de ver o resultado, cando vemos resultado positivo e nos faltaban 30 ou 40 segundos, íamos 4 arriba, decir, pois vamos a meter. O sea, vámonos a meter, o sea, xa foi cando instalou o SAR, cando todo o mundo empezou xa a celebrar casi que nos podíamos, ou si se pode, veña a meternos, bueno, a mellor forma, eu penso que foi a mellor forma de verlo. Para ti, Iria, como estivestes ali? Foi un estrés absoluto, porque ademais a xornada virtual da CB.com non funcionaba, estaba totalmente desfasada en tempo, e aparte estaba desfasada en tempo. A Barcelona levábamos nós un minuto de vantaxe, bueno, eles neste caso, un minuto de vantaxe a nós, era un estrés, vía WhatsApp como a Marcos, porque era a única maneira fiable de que che estuveran dicindo 30 segundos, o Barça vai 4 arriba, e claro, un estrés, pero bueno, mereceu moitísimo a pena, moitísimo. A mí tamén me E ali iban cos bombos informando. non sei se vos No, enteraban. pero a ver, eu estaba co bombo, pero tiña detrás que me iba chivando o resultado cada pouquiño, e máis ou menos, e xente tamén estaba na casa co WhatsApp, como decía Marcos, tamén informándonos casi a tempo real. E, bueno, xa cando faltaban 50 segundos e o pabillón en pé, xa aplaudindo e tal, e xa foi cando saltou, cando xa víamos que era posible, non? Eu de todas formas confiaba no Barcelona, polo que decía Marcos, polo tema de que xa nos deixaron fora da Copa, por deixarse perder, non que se deixaran perder, pero bueno, deixarse perder tampouco forma bastante abultada. Perder nunha forma bastante fea para o que nos estábamos xogándonos en realidad, sendo Barcelona e os Estudiantes. Non concibo de que poda ir o Barcelona perdendo, nin co Estudiantes, nin co Madrid, nin con CSKA de Moscú, nin con nadie, de 40 puntos, que foron de 43 puntos perdendo. Non, e despois quixeronse meter, maquillar un pouco e quedaron de 20 e pico puntos, pero, bueno, foi unha forma fea de como nos deixaron fora tal. E creo que saliron un pouquinho máis concienciados aquí, que he visto que sí, que igual o Barcelona, que tuvo moita rotación e tal, pero deixou o Unicaja en 50 puntos. Eu non confiaba neles, pero o sea, porque todos a priori pensábamos, tiñamos eso en mente, a do primeira volta, pero confiaba nos rapaces que queren demostrar, porque está Gabrines, está Rabaseda, xente que quere demostrar tamén. Pero bueno, aquí tamén por parte de algún aficionado que ten moi boa relación mismo con a ver, con Bratoles, son aquí en Santiago, que estuvo aquí en Santiago, xa estuveron toda a semana mandando tal. Livon Kendall, que é moi amigo de Marceliño Huertas, tamén lle sei que lle mandou algún mensajiño de veña, por favor, tal, a xudade. E ti a costas para que non viñera, xogar tamén eu a costas para que se fixera o enfermo. Todos colaboramos. Pero bueno, que, a ver, eu contaba con que se nos podíamos ganar o Bilbao, que cada as baixas que tiña, pois que podía ser factible e tal. E bueno, ainda que non nos clasificáramos tamén, tiña que ser unha festa SAR como foi, por como foi toda a tempada. Si, pero íbamos a quedar a espiña de non meter unha Copa. Sí, Marcos, claro que sí, pero bueno. O sea, realmente, era unha festa, foi unha temporada de sombrerazo. Pero ahora que estabas aí tocando, decir, bueno, pois por lo menos chegar a un, non? Porque a mellor non chegamos noutra tempada, a mellor, pois a temporada que ven, pois marchará moita xente, virán outros e non sabe se vai funcionar desta mesma forma que funcionou este ano. Deixaron o listón moi alto. Moi alto, moi alto. Eu ojalá me equivoque, pero eu creo que son xoven, os meus ollos non han de volver a ver a fazaña que fixemos, non porque nos podamos meter no playoff ou tal, senón xa pola bagaxe de vitorias e derrotas que un equipo pequeno como o Obradoiro foi capaz de facer neste ano na CB, 18 e 16. A ver, non son tan así, eu penso que vamos a facer cousas grandes. Bueno, non sei se, a ver, non a corto ni medio plazo, pero bueno, si somos capaces de manter, mira, como levamos de ascenso, mantémonos a falta de 2 xornadas,
o ano seguinte estamos xogando por playoff, bueno... A mí Marcos. preocúpame máis o aspecto económico que o deportivo, sinceramente. Sí, posiblemente. Nós temos aí un problema grande porque a situación é a que é, fora do mundo deportivo xa sabemos todos a situación que estamos vivindo, e a xente non vai ter esa capacidade de sumarse a este proxecto tan facilmente. E o Obradoiro depende non das entidades públicas como outros equipos, senón dependemos dos nosos abonados. E iso é un punto. Eu non sei se ti estabas o día da presentación da campaña de abonados de LEP, cando se presentou. Sí. Acordaste das palabras que decía a Miguel, o de Bab Conde? Que decía, daqui a 4 ou 5 anos temos que estar loitando polo título de Liga. Eu daquela ríame, pero aí estamos. Bueno, penso que tampouco, el sabía. Se cada dixo Sí, se cada dixo, pero non... Daquela dixo irónicamente, como Pero soltou bueno, aí, aí estamos. e aí estamos. Irónicamente ou non irónicamente, aí Sí, ao final estamos. estamos aí. Pois, antes de mirar cara ao futuro, como estamos mirando xa, porque deixan o listón tan alto que xa estamos pensando que pasará xa o ano que ven, ímonos centrar outra vez neste momento que hai que desfrutar. Vos cales credes que foron as claves neste ano para que este equipo conseguira o que conseguiu? Iria apuntaba antes a que era un grupo moi... Hai moito traballo detrás, e que a xente que adoitamos ir aos adestramentos vemos o traballo inmenso, traballo individual, porque moitos xogadores como Salá melloraron grazas aos adestramentos individuais, traballo en grupo, sobre todo moi bo grupo humano, porque iso tamén é un factor a ter en conta moi importante, e vamos, que aquí desvívense todos. Eu doulle moita importancia tamén ao corpo técnico, en canto son xente de aquí, son xente que sente que a afección vai a pa casa doída ou contenta, e eso tamén, todo suma, todo suma. Sí, de acordo con Iria, sí, tamén penso que todo, eso, sobre todo, que se acertou nos fichajes, penso que foi clave. O corpo técnico, despois que temos 4 xogadores... Dun nivel, Que vamos, Claro. que non nos van a levar así como nun... Ahora acabamos de batir o récord de Chicho Sibilio, máximo reboteador, máximo taponador, máximo asistente. Sí. Despois, o sea, non é nun partido, en 2 partidos, o terminar unha liga regular, eso di moito. Que tes 4 xogadores, como edes, e o resto, todos suman, porque hai moitas veces as estadísticas non din a realidade, pero é como outro día, onte Pavel secou a Mombrú. Comprendes? O sea, por eso que, inda que nas estadísticas non aparezca tal, é un defensor increíble, comprendes? E Diguar empezounos, falámoslo antes, meteunos no partido xa. O sea, xa empezou a Sara a queimar cando Diguar colleu xa meteu a primeira triple, despois Libon outra, despois outra triple del, que eu penso que nos fichajes acertouse 100%. Traballo, e despois eso, que a unión entre eles, como vese complicidade, que non se vía ese cadra tanto ano pasado, este ano vense moita complicidade entre eles. Eu estou de acordo co que dis, que hubo 4 xogadores, 5 ou 6, que estiveron aí toda a tempada, pero eu quero me quedar máis co grupo, porque ti miras os partidos, en un partido Andrés prácticamente está sempre aí cas súas asistencias e tal, pero despois nun partido destaca Salá, noutro partido destaca Libon, noutro partido destaca mesmo Oriol, que hubo partidos nos que, por exemplo, quero recordar no partido de Lagunaro, que os últimos nos últimos minutos foi, bueno, o terceiro cuarto e o último cuarto mantúvonos aí cos 4 faltas de Salá. Quero me quedar con todo o grupo. Eu outro día escoitaba un amigo meu que sempre me di Moncho, que non conta con Salá nos últimos minutos, tal. Eu miro para o banquillo nos últimos minutos e non só me falta Salá, hai moita xente que me falta, pero solamente poden xogar 5. A quen sacas do tal? É que temos unha plantilla tan amplia, que quero me quedar co grupo e co traballo, ca defensa, que tuveron pelexeando en todos os partidos de principio hasta o fin, nos partidos igual, por exemplo, Zaragoza ou Bilbao, ao que se foron e trataron de volver ao partido, que nunca se renderon, non? No partido, co que quero destacar eu ca
ca fame, cas ganas de salir en todos os partidos a intentar loitar. No, a eso nos referimos cando que eso, que se acertou nos fichajes, que todos sumaron, todos, que todos Moita foron implicación, importantes. ¿no? Sí, De que todos, realmente totalmente. conseguiuse isto porque todos sumaron. Como nendes, uns máis que outros, refírome, porque, bueno, Jorge ou Miki son moi importantes dentro do grupo, inda que non tuveran minutos no campo, pero refírome que todos foron moi importantes. Pero Jorge, incluso cando saleu Sí. o partido Fuenlabrada, que metou 14-16 puntos, agora non recordo por eso ben, digo pero que sempre que puderon xogar, oye, pois poucos minutos tuveron para demostrar a valía deles. E incluso o papel que teñen nos adestramentos, porque é xente que consegue que os demais saquen de sí, porque Miki, por exemplo, é unha persoa que tira do carro, e ti, cando hai unha persoa que pon un nivel, os outros teñen que ir ao mesmo, como mínimo. Eso todo axuda, todo axuda. É a actitude que Actitude. ten, porque non debe de ser bonito, por máis que o teñas asumido, estar no banquillo un partido así, outro tamén, e sempre están contentos, onte celebraban pois, Como que máis. con toda a alegría do E mundo. que eu penso que eso, que este grupo é o feeling que ten a grada co equipo, é por iso, o sea, porque ves que todos os xogadores están pelexando, todos, salgan quen salga, entonces ti, o sea, sínteste identificado cos xogadores. Como e os xogadores claro, miran para arriba, ven a grada e... É cuestión de actitude. Sí, eso é a clave polo Se hubiéramos perdido 5 partidos máis, eu estaría igual con eles. Por eso mismo, é que se hubiéramos perdido onte contra o Bilbao, o final de festa sería moi similar. Bueno, non sería festón, sería Claro, festa. por eso digo, pero sería moi similar, o Pero sea, sí. aplaudiríase os xogadores quedarían no medio, o sea, volveríamos a facer o mismo sin celebrar o título, Que porque estábamos... de todas formas, mirade, se están concentrados para o playoff, porque recordades que o ano pasado, cando celebramos a permanencia, saltou todo o mundo á pista, estiveron na pista ali un montón de tempo, en esto si celebraron un pouco, cantaron o mediodiño, acabouse, tampouco eles fixeron aí o festón porque están preparados para o playoff. E porque tampouco era o último partido, entón deixamos aí eso para o último partido. No último sorpresas. Eles van a ir a gañar a Madrid, No, non van a ir de suposto. invitados. Eu non teño De pase non duda, imos. eu como aficionado eu vou ca idea de que ao Madrid, eu sou madridista, recoñecido, bueno, eu vou ca idea de que o Obradoiro vai ir a gañar o Palacio. Só faltaría que agora foras do Real Madrid, Bueno, eu este partido incluso onte estuve na grada animando a Barcelona cando tocou. Eso foi o mellor, que todos os madridistas... sentido Madrid como Barça. Eu son madridista, pero o meu corazón teño no Obradoiro, no que ven sendo baloncestísticamente falando, non? Non vai caber dúbida de que vamos a Madrid a animar o noso Obradoiro e que vamos a intentar sacar a vitoria lá como xa fomos capaces fai un mes. Pero Ides todos a Madrid, Sí, iría por vai, non? suposto, por suposto. depende día e hora. Depende Estamos día e un hora. poquinho ás pensas, pero A ver bueno. se é Porque ainda venres, saleu, non? Si Se é venres, en principio parece que vai posiblemente ser venres, non se sabe o horario, pero en principio parece que vai ser venres. Non o sei. Se venres mellor viaxe, Claro, mellor para sí. É viaxar. mellor retorno, Claro, polo menos. sí, tamén. Pero o mellor o domingo, aquí, non? Aquí non sei Xar que pode pasar. Iso sí será unha festa. Sí, Sí, eu penso que sí, esperamos pero- o cheo que a xente veña todo o mundo e que se colgo o cartel de non hai entras, que é bo para a economía do clube tamén. Home. Que hai que veña, Sí, xa saíron os precios entradas. Hai que pasar dos por abonos, caixa hai que todo. pasar Pasade por caixa todo o Así mundo, que- sí señor, que fai pasar por falta as caixa. cartos. Entón agora estamos xa pensando no Real Madrid, non? Xa decides que credes que o equipo vai ir a por todas, que non imos de paseo. Que ao creo non, que estou convencido de que van a ir a por todas. Van. O sea, eles van a ir a gañar, non van a ir a ver Madrid, non van a ir de visita. A dicir, van bueno, ir estamos gañar. aquí por- non foi, o sea, eles chegaron a playoff porque mereceron chegar a playoff, pero ahora non é, xa se acabou, como chegamos a playoff, ahora xa non vamos a competir, ao contrario. Madrid, se quere pasar, vai ter que pelear moitísimo co Obradoiro. Pode ser a priori as apostas onde que vai pasar o Madrid, tamén hai que ser realistas. Pero se cadra o mellor teñen que chegar ao tercer partido. Pero que non o crean moito de que van a pasar. Claro. Porque xa demos moitas sorpresas agradables esta tempada para nos moitas canchas moi complicadas. Sí, no, por eso. Que non o teña claro quen, o Madrid. O Madrid, claro. O que non pasa é que teña moi agora o claro. factor sorpresa xa non existe. Bueno, pero o factor sorpresa xa se chafou fai moitas xornadas cando lle ganamos ao Caja Laboral, despois fomos ao Unicaja, fomos ao Barcelona, e cando contaban que o factor sorpresa xa pasou, fomos ao Palacio e gañamos ali tamén. É verdade. Entón,
por iso, o que queira pasar vai ter que Por pelear actitude de moito. ganas, eu creo, sei que non vai quedar así. Non, como foi toda a Liga, o sea, o que queira gañar o Obradoiro ten que sudar. Entonces, Vos credes que os xogadores serán conscientes do que están vivindo? Vos que tedes relación con algún, supoño que Eu creo falarías que- con eles. Antes contábanos, Marcos, ademais, que algún nin se enterou do resultado do Barcelona Unicaja, cando todo o mundo estaba celebrando, seguía ali. Eu creo que están un pouquiño tamén como a nós na nube de que ainda non saben moi ben o que están facendo, o que han feito, non? O que fixeron, ou... Eu non sei, eu creo que sí que saben que están playoff e tal, como nós, pero ainda non asentaron os pelos no chan e dixeron, ostri, hemos conseguido isto co Obradoiro, non? Creo. Bueno, teñen a camiseta de recordo, esa de estivemos ali, ou así poñía, non? Que, por certo, un detalle fantástico de poñernos a todos os nomes das peñas debaixo. Sí. É un recordo para eles con todo o plantel, mellor afición, que, por certo, somos a mellor afición Sí. este ano xa, Certo. oficialmente, o sea, estamos de celebración. Bueno, a mí xa mo total. dixeron fai unha semana, non Sí, sei, eu tamén non o sei o sabía. tríngulis ese que teñen aí unha semanilla máis esperando, Sí, sí. pero... É que había que facer oficial xusto ao acabar a tempada regular. Bueno, Xusto o pero- día seguinte facías Bueno, non oficial. sei xa que xa levabades unha semana Sí. de celebracións ocultas, Sí. non? Bueno. sí, pois o dos xogadores, penso, falo por min, son conscientes do que conseguiron. O que pasa que velo cando acaba. Eles ainda están en competición. Saben perfectamente, tiña moitísima ilusión por entrar en playoff, a nivel equipo e a nivel particular, claro está. E máis, nós temos falado de moitas veces se entramos contra o Madrid ou tal, e dicir, sí, pero é o millor. Se lle ganas o Madrid, veo toda Europa. Se lle ganas o millor se cadra o De Valencia... conseguir a gloria, conseguir o grande. Conseguilo grande. Aínda Pois, que non lle gañemos, vainos ver. Vainos ver, sí. Porque os playoff da CB, Quenes son Obradoiro? sí, son seguidos... Ai, que me mordo a lingua. pero, Xa te pos nervioso. sí, no, pero somos... os playoffs son seguidos igual que a Copa por moitos países de Por Europa e moitísimos. de América e Latinoamérica. E agora África tamén. Por eso eles son Ahora hai conscientes tirón, realmente ahora hai do que é, de que hai xogadores como Ben, que, como digo, xa xogou playoff co Alicante. Rafa tamén xogou co Alicante, saben perfectamente o que é estar nos playoffs. Claro, para xogadores como Oriol, final de carreira, podelle quedar un ano máis ou dous e cadra, pero quen iba a dicir a Oriol, a mellor fai 3 anos que a estas alturas iba a estar xogando un playoff, e saben perfectamente o que xogan un playoff. Eu sí que son conscientes, van facer balance posiblemente o terminar a temporada e cando estén de vacacións decir, buah, como andes, a onde chegamos, pero sí que eran, a ilusión que tiñan por xogar o playoff era grandísima, E o mérito, o valor engadido de con tan pouco fixemos tanto. Porque é optimización de recursos 100%, ou seja, reducimos o orzamento 20%, volvemos a reducir outro 20% e estamos aí. Iso é un soño, bueno, era impensable a priori. Sí, eu outro día falando con tú que xa decía, é un equipazo. O sea, eu foi a Valladolid a velos, tan pronto aterrizou, foi hasta ali. E decía que era un equipazo. Dixo, está super compensado. Sí. O sea, está moi compensado. O sea, realmente hai as estrelas que ten o Obradoiro son as que tiña. Agora sumouse Salá, pero as estrelas que eran as que tiñan e os que viñeron. E claro, era unha sorpresa, decía, claro, el iba seguindo dende alá, nós, bueno, ainda estábamos en contacto, iba seguindo moito, decía, sorpresa foi que non entraran en Copa. El decía a mitad de temporada que a sorpresa fora que non entráramos en Copa porque realmente o nivel de xogo e como estaba xogando... Sí. Eu creo que a Tuki teríalle gustado estar neste equipo esta pero temporada. posiblemente non hubieras traído a Diguar, por exemplo, que ao final ven sendo que ven no seu posto, por decirlo de alguna forma, non? Pero bueno, despois partidos que se nos foron por pequenos detalles, que podíamos haber... A ver, eu sinceramente, visto os partidos da casa, que Sar supostamente tiña que ser un fortín, hubo partidos que se nos foron por moi pouquiños detalles. Murcia, Fuenlabrada, por poñer algún ejemplo, o Juventud e tal, pero que pasa, claro, que pasa que gañamos outros campos que eran impensables. O sea, eu penso que o balance de temporada final, perdimos, sí, claro, é un deporte, gañamos,
quen iba a dicir que podías gañar, porque podes dar a sorpresa unha vez, dúas veces, pero ao mellor 4 ou 5 veces. Pero de 5 partidos da casa dos que perdemos, gañando 3, dos que eran gañables. Seríamos cabeza de... Éramos cabezas de serie. E que Marcos, e que mira hasta onde... Bueno, éramos agora cabezas de serie. Sí. Que despois outro día, falando con Moncho me decía, Michel, pero se non hubiéramos gañado o de Murcia, non gañaríamos ao Caja Laboral alá. Claro, Non, porque xa vamos con outra cousa, non? Que... Sí, no. Pero que nós queríamos xogar co Real Madrid, que é o que di Marcos, que de conseguir a gloria ao grande. Sí, pero ao grande podíamos xogar a final contra eles. Bueno, tamén. Pero se o eliminas en primeira ronda xa, Sí, al final somos a bomba. Bueno, no. pois témonos que ir despedindo xa, porque agora vou rematar con un pequeno vídeo tamén, con declaracións dos xogadores de onte. Só se queredes decir algunha cousa máis sobre este equipo, aínda que nos veremos máis adiante para falar do playoff. Eu vou dicir unha cousa que me chamaba a atención a semana pasada, falaba con Diguar no adestramento, facía yo unha entrevista e dicíame que eran tan bo grupo, que estaba tan a gusto, que lle daba moita pena que se fora a desfacer ese grupo, que se rematara a temporada e que non volvera a repetir, porque sabemos que algúns se marcharán. Así que creo que eso tamén é moi significativo. E non sei, Iria, algo para poñer colofón. Eu, que levo unha semana de choreiras, xa non podo máis con tanta emoción, dicir que esta comunión entre afección e grupo é a que temos que manter, este espírito é que hai que seguir con ela a tope, e así que seguiremos conseguindo cousas tan importantes como esta. Moi ben. Non chores aquí. Non, hoxe non, máis non. Hoxe ves de xa de cansado. Marcos? Que, sobre todo, gracias ao equipo por o sea, que pudéramos vivir todo isto, habernos feito vibrar en SAR, levantarnos, eso, que soltáramos algunha lágrima de cando en vez. Pouco máis teño que añadir eu o que dixeron eles. Que, moitas gracias ao equipo, ao corpo técnico e ao clube, que siga vendo o Obradoiro por moitos anos. Bueno, pois moita emoción que nos deu o Obradoiro e máis emoción que vai quedar agora para este playoff. Moitísimas grazas aos tres por estar aquí, sobre todo neste día, que sei que vides de estar onte moi ocupados. Graciñas. Quedamos con ese vídeo e xa vostedes vexos mañán no próximo programa. Graciñas por atendernos.
euforia muy grande, ¿no? Hacer historia en un club tan pequeño como es el Obra, la verdad que dejar nuestro nombre marcado aquí es una alegría muy grande. Imposible estar mejor, ¿no? Están con nosotros desde el primer partido, creyendo como nosotros, así que es un trabajo de todos y lo dedicamos a ellos. Bueno, muy contento. Siempre cuando trabajas para algo y lo consigues es una buena feeling, somos todos contentos. Bueno, yo creo que estamos saltando ahí, un poco cansados del partido, pero no, seguro vamos a disfrutar de la victoria hoy y seguir a ver qué pasa con el playoff. Muy emocionado, la verdad es que sobre todo en un partido con tanto enigma dependiendo de otro equipo, pues yo creo que sabe mejor aún la victoria. Yo creo que cuando llegue aquí me lo llegan a decir y vamos, me río en la cara del que me lo dice, pero yo creo que hemos trabajado muchísimo y nos lo merecíamos nosotros, nos lo merecía toda la gente que nos ha apoyado tanto en SAR, tanto en los desplazamientos. Es un sueño, ¿no? Yo creo que es un sueño para todos poder disfrutar de un playoff, más un equipo pues como el presupuesto de los más bajos de la liga, ¿no? Yo creo que va a ser muy bonito poder jugar por lo menos un partido aquí en casa con la afición otra vez. Pues sí, yo creo que estábamos en un buen momento y estábamos rezando para que perdiera el Unicaja, ¿no? Pero nosotros hemos hecho una buena semana de entrenamiento y estábamos muy convencidos de ganar al Bilbao, ¿no? No estábamos tan convencidos de que Barcelona ganara, ¿no?